Los artesanos estarán ubicados en el casco antiguo entre la Plaza Mayor y la Plaza de Abaixo. Habrá obradoiros de coiro, cerámica y cestería. Este año, además de ourensanos, habrá artesanos de Lugo, Monforte y Pontevedra. Os expositores, pois, desde a asociación e co colaboración do Concello, fixose unha máis ou menos unha selección basada en criterios de originalidade e diversificación. Hubo moitas solicitudes, ao redor de 40 solicitudes, das cales máis ou menos se seleccionaron o que nos pareceu interesante e o que, lógicamente, entraba dentro do que é o espacio.